somos unha cooperativa. Temos presidenta, tesoureira e secretaria. E a nosa cooperativa funciona xa por segundo ano. O curso pasado conseguiron todas as súas metas e obtiveron varios premios. Organizaremos departamentos, falaremos coa prensa, crearemos etiquetas, diseñaremos a publicidade. Imos aprender moito dunha maneira moi divertida. Imos aprender a ser emprendedores e creativos. Moitísimas gracias, de verdad, porque eu sei o complicado que desenvolver un proxecto como este, canto traballo, sobre todo eu son mestra, e o meu verdadeiro traballo é mestra. Agora son presidenta da Deputación durante un tempo, que me adico á política, pero eu son mestra. Todas estas cousas que fun capaz de facer na vida, eu as debo ás miñas mestras e aos meus mestres, que me ensinaron que todo é posible coa educación e coa formación. El gobierno e a administración autónoma de las provincias estarán encomendados a diputaciones u outras corporaciones de carácter representativo. O edificio de dúas plantas é soto. Ten unha estatura interior a base de cadros e rectángulos que rodean a parte central. É un prazer poder desenvolver programas como o que estamos desenvolvendo, porque estamos en contacto co futuro da nosa provincia, co futuro que está hoxe aquí representado por todos e por todas vós.